amigo e veciño, argueiros que nos acompañades, un saúdo especial aquí a Miguel Bautista, que senador e tamén compañeiro da Fundación Florencio de Garberán, a alcaldesa, alcalde, benvidos todos. Non pensaba eu facer ningún discurso, nin primeira mitade do século XVII, pois fixo nas súas adegas, fixo grandes viños, bueno, como era costume en todas as casas grandes. Temos aí na rúa, concretamente unha, que é a segunda actividade de todas as de Galicia, documentado, ao menos. Aquí se facían os famosos tostados e tostadillos, e é un viño que sempre me extrañou moito, porque o veían nas invitacións que facíamos da casa os obispos e gobernadores, xente, dicían de broma, xente de Malvir, pois, o viño arropado, ainda non me dixo, naide me explicou o significado disso. Pois, un poquinho antes de vir, digo, vou mirar un poquinho, repasar un pouco a historia das adegas, porque non sou un pouco historiar o viño, non o promover o consumo, ainda que sabemos que a nosa labor, pois, efectivamente, tamén repercute na promoción dos viños, por suposto. Pois, falando de turismo, atopei que xa se facía aquí en Valdeorras no turismo desde fai moitos anos. Concretamente, unha catedrática nada aquí no Barco, catedrática da Escola Normal de Ourense, concertista de piano, é unha muller que tamén levaba a Galicia e a Valdeorras porque só estuvo uns poucos anos do seu nacemento e naceu circunstancialmente aquí porque o pai era funcionario, como lle pasa aos guardias civiles, ou lle pasa tal. Pero esta muller que, para promover un pouco Valdeorras, alá en 1933, fixo unha excursión, organizou unha excursión dos seus alumnos a Valdeorras, pero que a condición de que visitaran unha adega, e concretamente sinaloulles a adega de hermanos Rosada de Arrúa. Eran homens además moi cultos, xa tiñan laboratorios importantes e tal. E bueno, isto foi no 1933. Xa un pouco antes, en 1930, hai moitas documentadas, moitas visitas tamén de xente de fora a adegas daqui de Valdeorras. Nos anos 33, 35, 43 e 50 hai constancia escrita que adegueiros de Valdeorras ou patrocinaron ou apadriñaron en parte certámenes literarios, deportivos e outros como a segunda volta ciclista Galicia, concretamente, na parte do patrocinio, fixeron, hai que repetirse moitas veces, hermanos Rosada de Arrúa. O Instituto de Estudios Valdoreses, desde a súa fundación en 1979, dedicoulle ao viño unha especial atención, sendo esta a terceira semana, ainda que figura como segunda e terceira, xa por como tras por medio, que se dedica á historia do viño. E o viño é protagonista de traballos publicados en varios dos seus cadernos. Firmas como Otero Pedrallo, Florencio Garberán, Manuel María, o Carlos Vázquez, Paz Andrade e moitos máis escritores puxeron en valor o viño de Valdeorras a través das súas obras publicadas por Instituto de Estudios Valdoreses. Concretamente, de Florencio Garberán, o libro Bebedeira, que conseguiu o Instituto que se publicara unha edición, unha segunda edición, está considerado como o mellor poemario dedicado ao viño. Pois non quería alargar máis, porque son de moitos os que tal.